Co remate da rampla axardinada, o Concello de Sanxenxo dará por finalizada a primeira fase da remodelación portuaria do municipio. Calcúlase que estará lista o vindeiro 1 de decembro. Pero no es un proyecto que haya hecho un arquitecto por la tarde pensando en hacer un parque en Sangenjo. No es una plaza al uso, esto es una gran obra con una decoración impecable, con una piedra magnífica. El plazo se aplazó la terminación por mor de la colocación de las especies vegetales que no podían ponerse en verano. Entonces la obra se termina el día 1 de diciembre, el plazo contractual aprobado por Nauta es el día 1 de diciembre. Esta primeira fase dos traballos ten un custo de 1,5 millóns de euros financiados con fondos da empresa municipal Nauta Sanxenxo. A intervención permite a creación dun novo espazo verde en pleno centro urbano. Unir o que é a trama urbana de Sanxenxo co porto deportivo, sobre todo con esta praza do mar de 15.000 metros cadrados que está completamente deshabitada, digamos, nos meses de inverno. E de que se trata? De que sea amable que cando unha persoa esté aí xunto na praza dos barcos abaixo, onde estaba antes o anfiteatro, pois que invite a subir. A segunda fase da obra contempla a remodelación do edificio de Capitanía e o resto de inmobles portuarios. Está previsto, segundo Martín, que se licite a principios de 2024. Para unir esta praza coa parte donde están pois, a zona de ocio, que no verán ustedes pois, conocen perfectamente. E por último será a gran obra, o que é a batea en terra, o que é un umbráculo ese tan importante que son 2000 metros cadrados que van cubertos, non van pechados arredor no exterior, pero si van cubertos, vai a permitir facer pois eventos aquí que tan demandado está por parte pois, da xente que traballa no turismo Sanxenxo. A encargada do deseño do novo espazo axardinado é a gañadora do Premio Arquitectura 2021 na categoría de Sustentabilidade e Saúde Valores Universais do Consello Superior dos Colexios de Arquitectos de España, María Fandiño.